Ses, benvida a La Voz de Galicia. Un placer. Ves aquí a falar dun novo disco que ten trazas de, non sei se de Punto e Aparte ou Punto e Aparte foi o anterior, este é o principio dun novo camiño. Non sei se estou no certo, cando menos un punto de inflexión, pero dá a sensación de que este disco é un pouco diferente e especial respecto aos anteriores. Sí, é un punto de inflexión, pero non buscado, Quero dicer, eu si me din conta no disco anterior que había como din os vellos, partira, non? Partiu. E que, de algún modo, había que legitimar seguir. E legitimábase ofrecendo algo que sempre se intenta mellor, pero sobre todo diferente, non? Dicir, ese un pouco... Eu sempre tivo un pouco de medo a caer na fórmula, non? Pareceme perigoso isto. Pero, bueno, xa fixera discos deste perfil, non? Rabia e o silencio era un disco tamén moi minimalista neste sentido, non? Pero neste caso foi totalmente buscado. Esa necesidade de regresar á canción, sabes? Como elemento nuclear e como eixo arredor do que xira todo. O disco titúlase Nadando na incerteza e un dos primeiros versos di: a vida é un absurdo e nós un sopro errante. Esa incerteza da que falas ven máis dos tempos que hai ou da mirada que se fan esos tempos a dunha perspectiva pois con moito percorrido como a ti? Non, eu penso que ven dos tempos. Esa frase é unha frase de Camus, non é miña, non? Camus decía que a vida era un absurdo. Eu comparto con el moitas cousas e moitas cousas da doutrina existencialista, non? Creo que vivimos nun cambio de paradigma, non? Nese momento que Gramsci tamén definiu, non? Cando decía que vives un pouco nese surco, non? En que o vello mundo non acaba de morrer e o novo mundo non acaba de nacer. É a primeira vez que vivimos nunha transición cultural que vai máis alá diso, porque non é unha transición de un réxime cara a outro réxime político ou sociopolítico, senón un cambio de paradigma a nivel global, que trascende en todos os ámbitos da vida. E para min, que son unha persoa moi permeable, iso sí que creo que non é para min nin desde a experiencia, pero sí que creo que hai unha importancia, digamos, da permeabilidade de cada individuo. Eu creo que as persoas, polo menos como a min, o que me sucede é que me desubica moito. Pero pregúntame se a unha persoa de 20 anos ocorre o mesmo, porque a min tamén me pasa o mesmo que ti, non? Pero non sei se os rapaces de 15, 20 anos teñen esa incerteza. Home, os rapaces de 15 non naceron no século XX, e ti eu sí. Entón, evidentemente, cando ti naces nunha situación determinada ou nun contexto determinado, normalízalo, non coñeces outra cousa. Non hai unha ruptura, non experimentas ese trauma que experimentamos nós, non? Ao ver marchar todo o que coñecimos e todo sobre o que construímos o pensamento, a nosa noción de vida, de verdade. E cando eso se parte, efectivamente, cunha idade o podes analizar máis? Ou non? É dicir, non creo que todo o mundo se vexa igualmente interpelado por este momento, sabes? Pero as persoas que sí que nos vemos, que vivimos ese outro, que ademais eu considérome do século XX, non? E estamos vendo desaparecer. Supoño que a xente que se criou no 19 experimentou algo moi similar, non? Pero creo que o impacto deste cambio de paradigma é maior, fíxate. Creo que a revolución industrial non provocou os cambios drásticos que está provocando esta era digital. Hai neste traballo unha necesidade especial de ser comprendida, digo polo o libro que explica as cancións. Non, eu sempre tive a mesma necesidade de ser comprendida, que creo que comparto co resto de seres humanos, pero hai unha... Pois hai un escoitar a moita xente que mo levaba aconsellando moito tempo, se che digo a verdade, sen máis. Moita xente que nós temos anécdotas moi graciosas de xente que nos concertos, cando saía dos concertos, preguntaba: mira, perdona, en el disco habla tamén? E isto é moi gracioso, non habla, rollo, como se fora un disco de Eugenio, ou de Gila, non?
pero sí que, bueno, primeiro o disco como obxecto está absolutamente xa morto e enterrado, entón é unha forma tamén de ofrecer algo, porque eu sempre digo que, humildemente o digo, son un pouco o prototipo da miña propia consumidora, non? E a mí me gusta ter obxectos, incluso non hai tanto que comprei CDs, bailar en la cueva comprei un CD, porque eu son desas que pongo o álbum e o quere escoitar de cabo a rabo e tal, non? Entón era, hostia, tío, pero vamos a ofrecer algo que sexa, vamos a ofrecer algo, de verdade, non vender por vender. A min eso, de verdade, que non son capaz de facer iso. Entón era, bueno, vamos, e foi duro, porque para min era un pudor tremendo, escrever, moi grande. Pois o resultado é magnífico. Eu, personalmente, a min agrádame moito os artistas que me explican o que están facendo. Hai moitos artistas que din, non, que cada ointe interprete o que el dexe, que é a maxia da música. Eu creo que non, que creo que o artista está moi guai que explique o que fai. En este caso, vamos, temos festa contigo. Sí, eu creíme tamén así, sabes? Eu creíme con xente que explicaba, que non son excluintes, é dicir, porque eu te explique, os textos non son exactamente explicacións, son máis unha sorte de disertacións, non, sobre determinados motivos dos temas, pero non creo que exclúa que ti teñas a túa propia relación con esa canción ou sabes, que adotes de outro significado, porque ao final non é así. Pero sí, a min me parece que quizáis o que falabas antes, non, esa necesidade de ser comprendida, foi o que fixo que eu sempre me comunicase moito co público e lles introducise as cancións, non? Porque a mí me gustaba cando facía iso Víctor Jara, ou cando facía iso Cafrune, ou cando facía... Gustábame moito, porque entendía a canción de outra maneira, non? E creo que o que se comprende, o que se abarca, é o que verdadeiramente podes chegar a crear unha ligación emocional, non? Levas tempo falando de importancia de escapar dos dogmas e vivir entre os matices, non? Polo menos doutras entrevistas que tiven contigo sempre se acaba esa impresión. Non é nada novo, pero no libro dis, matizar considérase impertinencia, debater alta traizón. E como convives ti neste mundo no que se premian precisamente son os extremos? Bueno, eu supoño que como toda persoa que pensa, desde a inadaptación, non? Pero bueno, onde todos pensan igual ninguén pensa. Eu creo que as persoas que se atreveron a pensar e, sobre todo, as que se atreveron a dicir a verdade, sempre foron inadaptadas, non hoxe. É dicir, tendemos moito sempre a dicir que hoxe, ou unha frase que me fai moita gracia a min, que son calquera que empecé pola neste país, en todos os países, é dicir, non? Pero claro que así, non? Cando ti pensas, eres un inadaptado, non? Sempre se premia esa adscripción irracional, non? E, bueno, sí, cada vez é máis habitual que esa adscripción, sexa moi temperamental, non? Moi, casi xa non se opina, senón se é hooligan de algo, hooligan dun partido político, hooligan do que sexa, non? É terrible, non? Porque eu creo que, ademais, a esquerda, entre a que eu, obviamente, e transparentemente na que me posiciono, existiu e caracterizouse sempre pola actitude crítica, senón non teria existido. Claro. Porque é o contrario ao conservadurismo, é o cambio. E non hai cambios en análise. Pero a ti, por exemplo, esta postura chegas ao punto no que xente pode pensar que ti eres unha... como que traizoas a túa propia ideoloxía por meter eses matices? E que eu non teño máis ideoloxía que a actitude crítica perante a vida. Esa é a miña ideoloxía. Por eso son de esquerdas. Pero eso non quere dicer que teña uns dogmas... Primeiro, eu non... Eu neso son como o Che Guevara, non? Cando fixeron a revolución despois de 59 e por cuestións obvias, non? Por dependencia económica, empezan a adoptar os manuais soviéticos, non? El conta a lenda que hai unha discusión grande con Fidel e lle di, eu non fixen unha revolución para decirlle a xente o que ten que pensar, eu fixen unha revolución para ensinarlle a xente a pensar. E eso é o que me levou sempre a opinar o que opino. Pero eu penso.
E sempre pensei, e ademais como unha persoa intelixente, obviamente, sempre pareceríame preocupante que non cambiase de opinión. Nunca. Eu estou super orgullosa de cambiar de opinión. De feito, desconfío moito de quen non o fai. Porque creo que non se non o faz, é moi probable que a túa opinión nunca fose túa. Moi probable, que nunca fose túa. Daí a importancia do erro, non? Que aparece no disco e no texto, de permitirse errar como unha forma de avanzar. Que significa para ti esa liberdade de errar e asumir os erros? A mí me parece que errar é unha putada porque doi, porque te avergoñas de ti mesma, ou polo menos eu. Avergoñome dos meus erros. Pero a eles lles agradezo, son os meus grandes mestres, non? E canto máis grande, máis mestre. Pero porque eu sí creo que, volvo a decir humildemente, reflexiono moito sobre os meus propios erros. Creo que moito máis que sobre os dos demais. De feito, creo que son moito máis indulxente cos demais que comigo mesma, sabes? Os que máis me preocupan son os meus. Creo que errar é humano e que non podes evitalo. Entón, diante do que non podes evitar, só hai dúas opcións. Ou intentar loitar contra, bater en ferro frío, que diría a miña avoa, ou senón dicir, bueno, xa que hai que errar, vamos a sacar algo en limpo, non? Vamos a intentar aprender do que erramos, non? Entón, esa é a miña posición pragmática, dicir, vamos a aprender dos erros, non? En que erros cometeches na túa vida que se podan dicir nunha entrevista? Moitísimos. Eu creo que as persoas temos tendencias, non? Ti, ao mellor, non sei, digo, por exemplo, hai persoas que tenden, pois, ao mellor, nun momento determinado, a calar. Eu, pois, tendo, ao mellor, nun momento determinado, a que se me quenza a boca. Ti esas que falas, sí. Pero, bueno, cada un temos as nosas... Non quere dicer que unha palabra dane máis que un silencio nun momento determinado, eu errei en prácticamente todo no que se pode errar, como di esa canción, en prácticamente todo, errei en relacións, creo que nas que menos errei, modestamente foron nas amicais, nas románticas errei, pero vamos, perdón desde aquí, pero perdón e gracias, porque a verdad que con todas as persoas cas que compartín amor, de todas gardo sempre os recordos bons, non os malos. Nun dos temas falas de ser unha muller de clase traballadora, ti mesma, que existe como tal porque houve unha utopía antes que o permitiu. Sigo escollendo a utopía porque o cinismo me aterra. A utopía para ti é unha necesidade emocional, de supervivencia? Que é a utopía para ti da que falas no disco? A utopía é a representación de unha realidade potencial mellor que a actual, ou que para ti é mellor que a actual, non? Que foi, hai pouco leía unha entrevista que seguramente ti tamén leches, que lle fixo a Rolling Stone a Silvio Rodríguez, e dixo, as revoluciones non son perfectas, son necesarias, non? Os cambios non son perfectos, pero son necesarios. As utopías foron necesarias para que eu poidese votar, para que eu poidese acceder á educación superior, para que xente do mesmo sexo poida ir pola rúa da man, para que xente máis oscura que a nós teña os mesmos dereitos que a nós, en algunhas latitudes, en ningunha os mesmos, pero, bueno, máis dereitos. Bueno, o que di nese texto, non? Eu creo que o máis intelixente, con perspectiva histórica e sin ningún tipo de romanticismo, é considerar o que considerou Marcuse, sexamos realistas, pidamos lo imposible, porque o imposible hoxe, o que foi imposible antonte, hoxe non só é posible, sino que é hexemónico. É hexemónico. O sufraxio universal antonte era unha realidade impensável. Hoxe prácticamente é impensável que un país que se considere a sí mesmo civilizado ou desenvolvido non teña o sufraxio universal na súa Constitución. Entón, esa tendencia ao cinismo, cando ti... Eu sí que, o sea, cambiar de opinión está moi ben, pero o que non me gusta nada é, ante os desencantos, que todos experimentamos ca idade, se eres mínimamente sensato, mínimamente sensata, convertirte nunha cínica. Non todos somos iguais. E que todos erremos non quere dicir, ou que en todos os bandos haxa precariedade ética non quere dicir que todo o mundo sexa igual. Como di miña nai, todo o mundo é moita xente.
Todo o mundo e moita xente. Entón, non me gusta o cinismo, non creo que haxa loitas, non creo que todo vai a seguir sempre igual, non creo que todo o mundo sexa igual, non creo que haxa que desconfiar de aquel que presenta a priori unha ética, digamos, superior á media. Eso sí que me molesta, moléstame moito, ademais. E vin caer torres moi altas ese respecto e ademais fastidioume moito, non? Persoas que eu creo que tiñan unha visión da vida moi similar á miña nese sentido, non? De darlle valor ao posicionamento e de repente convertíronse en cínicos. Bueno, eu creo que, entre outras cousas, porque olvidaron os seus privilexios, non? Que creo que é algo que temos que ter moi presente, tanto os nosos erros como os nosos privilexios, é dicir, que parte do que temos non ten nada que ver, a meritocracia esa de mierda, entendes? Ese rollo de facernos creer que verdadeiramente posuímos unha vida cómoda ou temos todo o que temos porque nós non lo gañamos porque somos mellores que outros, entendes? Isto me parece detestable, creer isto. Se consideras que Tamara Falcó e unha refuxiada siria parten do mesmo lugar, nadie al volante. Claro. Nun concerto que che vin hai 2 ou 3 anos aquí na Coruña, falaches dunha cuestión que me fixo pensar bastante, non? Falabas da falla, ou sea, a falta de figuras femininas do pop mainstream actual que non estivesen erotizadas. Dicías que antes existían artistas como Alanis Morissette ou Four Non Blondes, que eran as que escoitabas ti de adolescentes, que agora non existen como modelo para as nenas e nenos que hoxe escoitan música con esa idade. Por que chega esa situación de que, verdade, eu fixen o exercicio de a ver quen hai, e a verdade é que non encontraba moitos exemplos, por non dicir ningún. Como se chega a esta situación e por qué? Eu creo que o culto á imaxe é cada vez maior, non se chega a esta situación, sempre se estivo nesta situación, en realidade creo que é máis, nós vivimos o momento en que iso se paliou un pouco. En realidade non é que o momento actual sexa unha deriva cara a algo extraño, senón que nós vivimos o contrario, o momento en que os anos 90, en que a xente se concienciou moito e que había un verdadeiro posicionamento, dábaselle verdadeiramente importancia ao feminismo neste sentido, non? E había unha noción moitísimo máis realista do que o feminismo, que non é actual, non? E creo que iso se acabou, simplemente. Acabouse. Nós vivimos o clímax da socialdemocracia a finais do século XX. E agora estamos inmersos no liberalismo máis atroz, en que nós xa non somos non só somos individuos dentro dun mercado, senón que nós somos mercadoría. Isto volviu con máis forza que nunca, e evidentemente no sector que máis impacto vai ter é no feminino, aínda que tamén o culto á imaxe creo que no masculino está gañando moitísimo terreo. Pero ti, mira, pensa unha cousa, incluso nas mulleres que teñen moitísimo talento, porque obviamente que eu diga que hai hipersexualización non quere dicir que incluso moitísimas desas mulleres hipersexualizadas non teñan un talento brutal, senón, cantas desas mulleres hipersexualizadas cun talento incrível sobrevivirían a engordar 30 kilos? Temos o caso de Nelly Furtado, recentemente, que acaba de deixar de cantar, precisamente por iso. Exacto. Entón, a pregunta é, se ti engordando 30 kilos estás fora do mercado, que vendías? Que era o que vendías? E, sobre todo, que compraban? Adele non ten ese problema. Eu, probablemente, tampouco. Entón, que vendías? Ninguén fala do teu talento. Ninguén o pon en cuestión, ninguén o pon en tela de xuizo. A pregunta é que vendías. E que pensas ti cando nestes casos ás veces se lle dá un envoltorio de empoderamiento feminino? Bueno, eso é o mito da libre elección, non? Obviamente, claro.
fanche crer que esa é a forma que ti eres libre de eu, fíxate con isto, cas rapazas, porque a veces me chaman para falar con rapazas, elas teñen moi asimilado este discurso, non? De que elas son libres e que se visten de determinada maneira, se sexualizan porque queren, non? Entón eu digolles, bueno, entón estamos de acordo en que a anorexia non é unha enfermidade, non? E entón elas se quedan moi desconcertadas, non? E dicen, pero que ten que ver eso? E digo, como que ten que ver? O sea, como vamos a considerar a anorexia unha enfermidade desde o vosso punto de vista? É incoherente. Se ti consideras que ti fas iso, porque, o sea, vamos agora a Oza, ao hospital onde están as rapazas con 32 kilos en paliativos, ningunha delas lle puxeron nunca unha pistola na cabeza para que deixara de comer, ningunha delas. Atreveríame a decir ningunha delas. Entón digo, existe unha superestructura político-ideolóxica que di que ti si estás gorda non eres desexable, que ti si estás gorda das asco. Existe ou non existe? Sí, e esta superestructura evapórase de repente para o resto das cuestións. E entonces, por un momento calan e despois din, pero non é lo mismo. Aí está a súa xuventude tamén, non? E a ausencia de lecturas que cada vez é maior, o impacto dos dispositivos que minguan moitísimo a nosa capacidade de concentración e, polo tanto, a nosa capacidade de enfrontarnos a un texto profundo e complexo e a ideas profundas e complexas, que son as ideas nas que se basea todo o cambio positivo, pero que evidentemente son menos aburridas que scrollear, non se chama scrollear, dice scrollear, non? Facer TikTok e todo iso. Exacto. Voume desviar un momento, pero logo volvemos ao teu disco, pero quería falarche, bueno, neste momento, Rosalía eclipsa o todo. Eu quería preguntarche a ti, que sempre tes esa visión de grises, hai unha historia que xorde con este disco que me chama a atención, que é esta exaltación do Bolzel, non? Esta especie de celibato voluntario que xoga coa idea da clausura, incluso poñendo imaxes dunha monxa. Ti ves nesta postura algo revelador? Porque a mí é unha historia que me choca bastante. Revelador en que sentido? Pois no sentido de que hai mogollón de xente que está como sentindo unha revelación con iso, non? Que incluso unha resposta feminista ao momento actual. A min descolocame un pouco, quería saber o que pensas ti. Feminista, en serio? Eu lin columnas de opinión nas que dicían que isto é casi pois como a muller que xa non é posible a convivencia con homes, entón colle a idea da clausura e do retiro. Lin polo menos 2 columnas de opinión nese sentido. Entón, quería preguntarche a ti que pensas. Eu aí acabo de acordar dunha frase que nos dixo o meu profesor de gramática histórica o primeiro día de clase para alimentar precisamente a nosa actitude crítica, que era: non esquezan nunca que o papel terma do que lle poñen en riba. Eu creo que Rosalía é unha tía cun talento estratosférico para a música e para o marketing, estratosférico. E creo que podería acabar aí, e diría cho todo, non? Creo que está todo dito, non? Creo que ela é moi consciente de que hai unha volta casi ao teocentrismo, se me apuras, que hai un avance incrible en América en xeral, na América Latina e na América do Norte, do evanxelismo, concretamente, que se diferencia do catolicismo en moitísimas cousas, non vamos a entrar no Concilio de Trento, pero diferenciase principalmente, eu creo, en que os seus a xente evanxelista é máis explícita, vive a súa fe dun xeito explícito, non se esconde, fala de Deus habitualmente, ten unha relación con Deus moi íntima, precisamente porque non hai tantos intermediarios, e entón o vive con moitísima naturalidade, e o mercado americano é un mercado crente. E a cultura norteamericana é a que está colonizando o planeta. Por outro lado, o fetiche, digamos, da estética católica
non é ninguna novidade, é dicir, xa o fixo Madonna no seu momento, non lle resto mérito a Rosalía, pero é verdade que os chavales non teñen a Madonna na súa hemeroteca, quero dicir, non ven isto como algo super transgresor, bueno, e non o estou criticando, só que me está sorprendendo moitísimo o que me estás dicindo, o sea, como se pode considerar desde que óptica absolutamente capciosa se pode considerar que como dices ese concepto? Bolcel, o celibato voluntario. O celibato voluntario é algo feminista. Primeiro, o celibato non é unha cuestión de mulleres, é unha cuestión humana, que engloba, entendo eu, que ambos sexos. E despois, considerar que non ter relacións sexuais ata o matrimonio, ligarte cunha persoa que non compartiches nunca intimidade e, polo tanto, creo que unha parte importantísima dese coñecemento está anulada. É dicir, iso é unha exaltación da nosa propia escravitude que liga moito con todo o demais, que a hipersexualización, é máis do mesmo, non? É un pouco máis do mesmo. Volvemos ao disco. Hai un verso moi sinxelo e a vez moi fondo. Non quero seguir mirando porque quen mira ten dor. En que lugar persoal estabas cando escribiches isto? Sí, bueno, pois nese. En que a veces pensas, tío, Dios mío, se fose un pouco máis normal, que feliz sería, non? Supoño que todos temos en algún momento ese pensamento, sobre todo cando a inadaptación forma parte da túa vida desde que tes uso de razón, non? Desde que eres adulta. Entón, bueno, é verdade que estaba lendo esa entrada do diario de Kafka, non? Que me parecía superinteresante, é o verdadeiro sobrevivinte, non? Creo que cando ti vas pola vida, joder, que claro, dicir isto parece, eu detesto explicar isto porque parece como que eu me considero especial, non? Pero creo que esa xente que vai pola vida e ve cousas diferentes ás que ven os demais, obviamente sufre máis, non? Entón, iso está na cultura popular. Eu sempre digo que o pensamento elevado e a cultura popular sempre se tocan, non? Cando chegan á verdade, cando a xente dice ollos que non ve, non? Corazón que non sinte. Aínda que eso se aplica moitas veces a outras cousas, pero sí, claro, estaba no mesmo punto en que estou sempre, só que pasa que ese punto a veces o levo dunha maneira e a veces o levo de outra. Claro. Pero eu sempre utilizo o sentido do humor, non? Para min o humor é básico na vida. Tamén deixas caer ideas no libro do que falábamos antes, que está desaparecendo a rendabilidade de adquirir cultura e que ser famoso é un traballo en si mesmo. Eso que é unha mirada realista e ao mesmo tempo casi apocalíptica, non? Porque a donde vai conducir isto se ter cultura non sirve para nada? Non o sabemos. Probablemente a ningún sitio bo. Pero tamén é certo que nós fomos unha xeración moi pobre, digamos, a xeración que nos precediu viunos a nós como unha xeración moi pobre, a anterior viu aos nosos avós, e nós agora vemos un mundo, bueno, pois que probablemente sexa peor en algúns aspectos. A onde nos vai conducir non teño nin idea. O que está clarísimo é que a un mundo máis precario a nivel humano, non? Ou o que eu considero humano, que non é o material. Home, eu creo que hai unha cousa que eu detesto, eu creo que é importante ser bo, pero non buenista, eu son cero buenista, eu isto detesto, ese rollo de falar sempre intentando non ferir sensibilidades. Eu creo que se está televisando a estupidez e a necedade cada vez máis. Creo que hai pouca responsabilidade a hora de crear referentes orgullosamente iletrados. Orgullosamente iletrados. E isto non é esnovismo, non o é. Creo que hai que responsabilizarse un pouco
bueno, eu sí que creo que, por exemplo, a televisión marca o que ti ves, e non ao revés, non é ao revés, eu creo que hai un empobrecemento cultural evidente que se retroalimenta con isto, con ese rollo de todas as opiniones son igualmente válidas, pero en que momento? En que momento? O sea, ti ahora mesmo diagnosticanche un cancro de páncreas en estado 4 e a ti importache o mesmo a miña opinión que a do mellor oncólogo de Londres? Todas as persoas son respectables, pero non todas as opinións son respectáveis. Entón, esta democratización da opinión, non? Hostia, pero entón, por esa regla de 3, en serio, se che diagnostican un condrosarcoma na base do cráneo, déxame que te trate a min. Si todos sabemos o mesmo, de todo. Pero isto é curioso, porque nas letras é como que é máis agudo, máis grave que nas ciencias. De ninguén se lle pon a discutir a un enxeñeiro de camiños, pontes e canais, non, como facer un arco. Pero a unha persoa que se licencia en filosofía ou que se licencia en dependencia, son licenciados en nada, non? En antropoloxía ou en socioloxía. Ou en... É dicir, como si as estruturas sociais non fosen tanto ou máis complexas que as estruturas arquitectónicas. Tanto ou máis, porque polo menos o cemento non se move, non muta, sabes? Entón, bueno, vivimos nese mundo en que vale tudo. Eso é verdade. A mí non me gusta construir este tipo de discursos así como de... Pero é verdade, joder, e estamos exaltando persoas estúpidas. Eu lembro nos anos 90, creo recordar que foi Victoria Beckham, a das Spice Girls, que dicía que ela non lía libros. En aquel entón montouse unha escandaleira moi grande. E vendo como vai discorrendo a historia, donde agora hai influencers, youtubers e tal, que presumen diso, cando antes... Iso era unha vergonza, non? Iso era unha vergoña. Un cambio casi distópico, non? Sí, bueno, porque teñen atención, que é o que se valora hoxe en día, non? A túa capacidade de conseguir atención. Pero mira, ti sales a rúa en pelotas, untado en brea e con confeti, e chamas atención. Chamas atención. Claro. Ti poste a comer mierda e gravalo en vídeo e subilo e vas a ter 2 millóns de seguidores. Vas ter 2 millóns de seguidores. En serio. No 2 non, 20 millóns de seguidores. 20 millóns de persoas que van a estar encantadas de verte comer mierda. Pero en serio consideras que comer heces é algo admirable? En A noite da deserción falas da última noite dunha parella que chega ao punto no que decide separar as súas vidas e aclaras, por se quedaba algunha dúbida, que eres ti unha das integrantes da parella. Honestidade brutal, como diría Calamaro. Sí. Bueno, eu son brutalmente honesta. Xa sabes. Bueno, xa sabes, pero... Sí, sabémoslo, honestidade brutal. Sí. Pero joder, aquilo foi difícil, Este é un paso máis alá, non? Non creas, A mí case me dá máis pudor este unha canción rollo unha mañá de setembro aí das namorada e Dios, si tú me dices ben, non? Que isto, pero sí, isto foi moi bonito. Foi unha cousa moi triste, non? Cando xa as relacións entran en dinámicas nocivas, non? Que todos nalgún momento podemos experimentar isto e sempre, normalmente ambos somos culpáveis disto e tamén as circunstancias. Bueno, pois sí, chegamos a ese punto de ter moitas discusións e de xenerosa e humildemente dicir, ostra, nós non vamos a poder superar isto, quero dicir, isto, cando se entra neste estado de putrefacción hai que renderse ao obvio, non? Isto está necrosado e hai que cortar polo sano. E fixemos iso, non? Dormir xuntos, eso é a hostia, tío. E levantarse e separarse. Guau. Agora miro para atrás e digo, joa, xa ves. Casi cinematográfico. Sí. Total, E tardamos anos en vernos, xa ves. Que bonito. Pero a mí pareceme super bonito. De feito, quedome das relacións sempre co bonito, en xeral, sabes? E miro para atrás e digo, joder, que bonito, tío, ter vivido aquilo.
que triste no seu momento, pero que bonito. Sabes unha cosa sobre a que eu reflexiono un montón? Sobre a cantidade de persoas que morren sin ter unha relación moi intensa con outro ser humano. Evidentemente, as relacións intensas poden ser de moitos tipos, pero claro, a componente física da relación romántica leva iso a outro nivel, non? Entón, sempre digo, eu vivín amores bestiais, cinematográficos, en serio, e digo, eu desexo iso a todo o mundo, tío. De feito, creo que se iso tuvese todo o mundo, a sociedade sería mellor, porque a sociedade non deixa de ser un agregado de individuos, non? E hai unha frase moi boa, un refrán castellano moi boa, os castellanos son moi boas facendo refráns, que di, el diablo satisfecho é unha buena persona. E eu creo que pouco satisface máis, na vida pouco satisfai máis que un amor correspondido, Voltamos aos matices nese sentido, porque noutra entrevista que che fixen no ano 2023 falando do tema Para cando eu morra, falabas dun amor que desexabas que fora para sempre, e explicabas que ti non criticabas o amor romántico, senón o amor romántico tóxico. Aí ven o matiz, cando parece un mantra, o amor romántico é o peor, non? É o mantra deste tempo. E ti precisabas que tiña que ter ese componente de toxicidade e que non sei se a maneira para logo resolver os temas desta maneira que resolvías na outra canción. É que iso ten moito que ver co que falábamos antes do cinismo. É dicir, o descreimento. Que o descreimento e que a decepción teña que conlevar necesariamente cinismo. Perdón, correctamente sería que a decepción teña que levar descreimento. Dizer, non. Efectivamente, o amor... Claro, a durabilidade dun amor, depende de moitísimos factores. Principalmente, eu creo que da madureza das persoas que... Pero tampouco, Porque se algo ten o amor é a hostia. O amor me parece fascinante, porque mira, ti non podes decidir de quen te enamoras, pero de quen te enamoras duro, duro, desto de patada na cabeza. Eso non se decide. Porque senón, mira, ti todos escolleríamos unha persoa idónea para nós, non? E non, tío, ti de súpeto dache un aquel e, ostras, e ese rollo de que te toque e que te erices, non, de que te chames e che poña cara de imbécil, todas esas cousas, non, de que sexas feliz abrazada a esa persoa, isto é misterioso, eu creo que é enigmático, é das cousas máis enigmáticas que existen, non? Como seres humanos, das nosas emocións máis enigmáticas. E creo que é maravillosa. Non en van o eixo sobre o que xiran a grandísimas obras de arte, non? De todas as artes, o amor, canto non provocou que obras de arte, tanto cancións como novelas, provocou amor romántico. O amor romántico en sí non dista moito de ser malo para min, o que é falible, porque é humano. Claro. Claro. Bueno, seguimos indo para o final. María Elena, volves a mirar aos nenos. É unha constante en ti esa mirada aos nenos. Que che dá esa mirada? Aos nenos? Esperanza e tranquilidade, porque os nenos permiten que te liberes da desconfianza, polo menos durante un tempo que pasas con eles, non? É a inocencia, tío, é a beleza, a inocencia, e iso me enamora, esa sensación de ausencia de impostura, porque a mí a impostura é unha cousa que me desagrada moitísimo. Entón, a ausencia de impostura, a ausencia de non sei, de complexo, sabes? Eso encántame, é real, as relacións con eles son moi reais. E entón non sei, reconcíliame un pouco ca existencia. Ata que chega a adolescencia. Ata que chega a adolescencia e despois ao revés, non? Cando pasas ese período, a xente maior tamén volve un pouquiño a esa sabiduría, non? De discernir, esta vez por experiencia e non por instinto ou por ambas, o que é importante do que non o é. Porque iso é o que saben facer os nenos moi ben, non?
Penso agora, como foi a túa adolescencia tendo esta actitude vital, que agora lle chamas vitalismo racional, non sei se en aquel entón era tan racional, pero como foi a túa adolescencia con esa actitude? Eu fui un adolescente, mira, eu fui un adolescente monster desas con un sobrepeso grande e coa miña cara, entón non puiden permitirme ser unha yonki do prestixio social porque non podía acceder a él. Entón, mentres outros gozaban ou non gozaban del, non o sei, eu dediqueime a estudar e sobre todo, eu era a típica gorda simpática, esa era eu, non? Entón, tiña moitos amigos, moitas amigas, e iso protexiume moito durante esa época de cando non representas ningún tipo de ameaza para os demais, que é basicamente o que foi a miña vida ata que empecé neste oficio, as miñas relacións amicais coa xente eran maravillosas. Tiña moitísimos amigos, moitísimas amigas, entón recordo que miña nai di que eu non tiven pavo. Eso é o que di ela. Dices, foi sempre igual. Pois que sorte. Sí, non sei. Eu o que recordo era... Sí, que recordo unha clarividencia, digamos, a certos níveis que me provocaba moitísimas preguntas e moitísimas, sobre todo, vía incoherencias, non? E aí foi, por exemplo, polo que decidín comezar a falar galego e cosas así, porque, bueno, unha rapaza criada en español e tal, dicir, sí me interpelaban esas incoherencias, pero era unha tipa normal, porque eu creo que ao final o que che dá non era como son agora, eu agora teño 43 anos, con 15 anos non era como son agora. Era o suficientemente curiosa e o suficientemente inadaptada como para buscar na cultura unha balsa, no? Eu creo que o que máis busquei eu sempre digo que eu estudiei para ver se aí estaba a explicación de todo, no? E cando dis, ostras, hai que seguir lendo, porque seguro que o atopo. E entón, cando levas moito lendo, daste conta que non só eso non vai suceder, senón que vai ir a peor. Falas de ser unha inadaptada, moitas veces eu penso se é un requisito ser inadaptado na adolescencia, na xuventude, para logo ser artista, porque é un patrón que se repite moi a menudo. Eu non creo que ese sea un requisito, pero sí, claro que axuda, non? Porque, mira, eu penso, eu non me considero artista, creo que artista é unha palabra moi grande, pero eu creo que é algo que caracteriza aos artistas ou aos facedores de cousas, aos que eu considero de verdade, que distan moito de ser todos, é ter un sistema propio de pensamento, sabes? É máis fácil ter un sistema propio de pensamento cando non te sintes cómoda no hexemónico. E é máis fácil desenvolvelo tamén cando ves esas incoherencias, sabes? Eu creo que iso é o máis... Porque se temos en conta que a arte, por definición, é a materialización de sentimentos, de pensamentos, non? Probablemente para ti, creo que se hai un ámbito en que ser único e importante, non só é importante, sino que prácticamente o único importante é na arte, non? É dicir, ser diferente, creo que para que naza ese código, para que ti poidas crear un código propio, suma moito que non te sintas cómodo no hexemónico, digamos, non? Eu creo que hai xente que pasa. Unha das cousas que me sorprendiu, e isto non quero que se vexa como unha crítica maliciosa, ni moitísimo menos, unha das cousas que me sorprendiu moito cando cheguei á música, e digo xo honestamente, é que vin que había unha vontade brutal por destacar, non? E por parecer non normal, cando eu levo toda a miña vida intentando ser normal. Entón eu creo que hai como esa xente que non pode fuxir de non selo,
sabes? E aínda que queiras, digo, xa, non podería ser un pouco máis normal, porque sempre falo, abro a boca e xa lío, sin querer, aunque diga, non a vou liar, senón... Claro, claro. E hai xente que vive buscando iso, buscando non ser normal, e digo, pero esta xente non ten... O sea, non sabe o que fai, non? Pero creo que igual que non se pode fuxir dunha cousa, non se pode fuxir da outra, To be or not to be, decía Shakespeare, hai moitísimos anos. Claro. E that's the fucking question. Bueno, xa para rematar, un disco tan esencial como este, minimalista, con pouca instrumentación, semella pedir concertos mínimos. Eu teño a sensación de que este traballo ten unha entidade propia que podería armarse un concerto só co repertorio deste disco. Como van a ser eses concertos que empezan no 2026? Pois mira, cunha banda de primeira división, vai Tito Calviño e Irai Afonso nas guitarras, Maifer Pinto nas percusións e Isabela Galván en todo, acordeón, frautas, percusións, voces. Vamos a 5, a Quinteto de la Muerte, nada, faime moita ilusión, eu creo que é unha banda moi boa, de moita calidade, e irá a xente... Non sei, importa iso na era de que a xente se sube ao escenario co Mac para facer as facturas, o Mac das facturas, é o que sube, non? Para mí importa, non? Eu creo que ao final eu que me sinto un pouco que me empalaga tanta sobreproducción e todo tan... Digo, hostia, aquí, tío, apagas o Mac e aquí non hai nada, aquí quedan todos en bragas, Aquí non hai Mac, aquí hai xente tocando, tío, xente que lle botou moitísimas horas para dominar un instrumento a ese nivel, e faime moita ilusión isto, porque como consumidora, que eu son a maioría do meu tempo, porque eu, ademais, escoito moita música, e escoito moito a música dos rapaces novos, e sei, eu si sei quen é Milo J, eu sei quen é. Entón, que, por certo, bueno, a ese nivel é interesante. É dicir, sí que creo que estamos deixando perder a importancia de ver músicos nos escenarios. E isto a min personalmente sí que me asusta, porque isto pode ser un antes e un despois. E bueno, eso é o que ofrecemos neste espectáculo, creo eu, calidade musical. Outra nova incerteza, a dos concertos sen músicos. Hai 2 días entrevistei a Miquel Erenchun e falábame do seu paso polo Festival Morriña aquí na Coruña e dicíame que era o único artista que todo o que había no escenario estaba tocándose en tempo real, que non había nada grabado. E había outros artistas que levaban unha parte e había os que levaban todo directamente. Isto sí que tamén parece un pouco distópico, non? A ver, a min sempre me interesa cando analizamos algo, me parece que o básico é a perspectiva histórica. Se analizamos con perspectiva... O primeiro que hai que ter en conta é que a música grabada ten unha historia mínima. 100 anos non é unha historia, verdadeiramente, non? Pero sí que podemos sacar cousas en limpo. Cando aparece unha novidade tecnolóxica, sempre hai uso e abuso, normalmente primeiro é o abuso e despois o uso, non? Chámalle reverb, chámalle sintetizadores, chámalle X. A propia microfonía. Exacto. Entón, as artes ou os seres humanos que as fai necesitamos un tempo para medir isto, non? Igual que as redes tamén ao principio todos as usábamos dunha maneira, e a medida que vamos coñecendo o seu impacto real, vamos modificando a nosa relación con elas, non? Con isto sucede o mesmo. Por un lado, a nivel artístico é moi interesante, desde o meu punto de vista. Eu, por exemplo, son ultra fan non é unha palabra que me guste, pero hai que recoñecer que me encanta Drexler, e a min Bailar en la Cueva me parece dos mellores discos grabados que existen, e é un disco que ten moita base, non? Ben utilizado como todo, magnífico como un componente máis, pero ti vas a ver un concerto de Drexler e Drexler leva musicazos, e el mismo é un musicazo, non? Que sucede? Que no entertainment, que non é a arte, porque sempre hai que diferenciar entre arte e entertainment, é dicir,
a arte ten un punto de non dominio, porque o artista sempre vai ser o artista, non se vai deixar dominar. Pero si é verdade que na música ou no cine hai 50 anos ou hai 40 anos a porcentaxe en entertainment arte era un 50-50 ou un 60-40, porque obviamente ninguén confunde Rambo con un perro andaluz, non? Entón, si era un 60-40 ou un 50-50, hoxe é un 90-10, sen exagerar, creo, sen exagerar. E dentro do entertainment, o entertainment ríxese pola única lei que se rixe todo, que pola lei da oferta e a demanda, non? Entón, e parece que non chego a ningún sitio, pero sí que chego. Que sucede con isto? Hostia, que abarata os custos telísima. Claro. Entón, a marxe de ganancia é brutal. E eu sempre digo que no sintagma industria musical, industria é un núcleo, musical é un modificador, un mero modificador. Entón, na industria musical, do entertainment musical, esta tendencia pode chegar a erradicar ou a convertir en anecdótica a presenza dos músicos nos escenarios? Por suposto. É probável? Sí. Esa é a miña opinión. Esa é a miña opinión. Tendo en conta que a grande maioría do que vemos actualmente da música non é arte, senón entertainment, pois é probável que cada vez se convirta en algo máis exótico e máis difícil ver músicos nos escenarios, primeiro, por unha cuestión moi simple, e é que os músicos tamén teñen o mal costume de comer, e Movistar pasalles as facturas, tamén. Entón, ver proxectos de moitos músicos nos escenarios, como pode ser La Moda, por exemplo, de 6-7 músicos nos escenarios, non? E ademais a pachas, cuidado. Sabes? Non de contratación. Claro. Hostia, isto vai se facer difícil, porque exixe capacidade de fidelizar, exixe capacidade de convocatoria. E despois a maiores temos que contar con que van nacer xeracións que ao mellor non van valorar iso. É que creo que estamos nese momento, porque recentemente estivo aquí Quevedo, non? Que é un dos tops actuais da música nacional. O seu bolo tiña un despliegue audiovisual impresionante, que eso ten que custar un montón de pasta, pero non había músicos no escenario, era todo grabado e só a voz. Cuestionábamoslo nós, os de 50 anos. Os de 20 non fan unha lectura crítica diso. Pero mira, fíxate a sensación que me deu a mí. Sí, por suposto. Fíxate unha cousa. Falamos de Rosalía. Ninguén vai cuestionar a calidade musical de Rosalía. Ninguén vai cuestionar a formación musical de Rosalía. Musical, claro, a todos os niveis. Sin embargo, Rosalía é unha das persoas que prescinden de músicos no escenario. Sí, a xira Motomami foi sin músicos. Claro. Por qué? Bueno, pois moitísimos motivos que eu personalmente non podo afirmar, porque teria que afirmalos ela. Pero por que sospeito eu que é así? Eu creo que hai... A mí non gusta o rollo de todo o tempo pasado foi mellor, a mí todo o tempo pasado foi anterior, pero é certo que antes había moitos músicos na música. Hoxe non hai moitos músicos na música, hai poucos músicos na música. Entón, antes había moitos músicos na música, e para conseguir o respeto do gremio e o respeto contextual, ti necesitabas dar un nivel, ti necesitabas ter unha calidade. Non tiñas que ser Chick Corea, pero necesitabas ter unha calidade. Na actualidade, na música prácticamente non hai músicos, como no xornalismo prácticamente non hai xornalistas. Entón, se Rosalía sacase o mesmo disco, Lux, o mesmo disco, que por certo, a mí gustaba máis El Malquerer, pero bueno, se sacase exactamente o mesmo disco, pero non tivese 30 millóns de seguidores ou os que teña, este disco iba a pasar sen pena nin gloria, pero sen pena nin gloria, non para o grande público, para a comunidade musical. Porque creo que hoxe o que se admira incluso na comunidade musical é a capacidade de xerar xerar atención, é dicir, o famoso que sexas,
o importante que sexas, porque hoxe eres importante polo famoso que sexas. Ser famoso é un traballo en si mesmo, ser capaz de congregar lexións, da igual que te apelides Kardashian, que te apelides Chomsky. Cuidado, é que isto me parece increíble. Entón, eu creo que a cantidade de músicos na música actualmente tan baixa, que máis dá que haxa músicos no escenario se el pueblo quiere circo? Quere 20 bailaríns diante... Ademais, outra cousa, é que isto é un tema que dá para 6 volumes. Fíxate que se está sustituindo o musical polo performático. Cuidado, porque son planos completamente diferentes. Se ven no pasado, dentro do artístico, o performático tiña o seu lugar. Na actualidade parece que o está colonizando, pero que o está colonizando até un punto que contidos que a priori dentro diso non cabería o performático, non cabería o coreográfico, aparecen ali con 4 bailaríns que digo... De feito, eu mesma preguntábame, se eu poño agora de repente aquí a 2 señores e a 2 señoras a bailar Tempestades de Sal, eu estou convencida de que a peña tampouco lle sorprendería. Ti imagínate isto nos anos 70, hostia, que saia Paco Ibáñez e a xente... Nos anos 70 a ninguén lle extrañaba ver iso si vían a Ike Antina, no? A Tina Turner ou dentro de determinados xéneros que sí que eran máis lúdicos e que estaban máis ligados co baile, dicir, que a música disco, dicir, non? Había xéneros nos que eso era normal, non? Pero de súpeto Leonard Cohen, ou Dylan, non? Ou de súpeto pois Serrat, non? Pero na actualidade está todo moi diluído, tan diluído que a ninguén lle extraña isto, a ninguén lle extraña. Eu digo moi en serio, eu dixen, hostia, que a mí se tivera un pouco menos de pudor faría o experimento sociolóxico, é dicir, vamos a quitar a todos estes señores que tocan, vamos a poñer un computador, vou a sair cantando co computador con 2 manos a cada la bailando, milonga de aquí, e a ninguén, claro que habría quen lle sorprendería, pero habría quen non. Sería un bo experimento, facer un baile de TikTok tamén. Eu, non, eles, eu gano moito sentada. Bueno, a xira con músicos para o ano 2026. Xira con músicos. Pois nada, Xés, foi un placer estar aquí contigo. O placer foi meu sempre. E que siga a música, con músicos, polo menos no teu caso. Moitísimas gracias.